Señoras, señores, como están? Son as 7 menos cuarto da tarde, aquí estamos os do Voltas co Prato cociñando en directo, como sempre, cociñando na Televisión de Galicia. Veña, xa que estamos aquí con este público maravilloso, e normalmente pido un aplauso para min, hoxe voulles dar un aplauso, veña, un aplauso para vos. Gracias por estar con nós no día de hoxe. Seguramente hai moita xente na casa que nos sigue nas redes sociais en @voltascoprato. É moi importante que nos sigades, por qué? Porque queremos as vosas receitas de Samaín. Todas as receitas que fagades, enviádelas a @voltascoprato e a semana que ven pode ser que haxe un sorteo de algo. Pode ser. Tamén nos vale o WhatsApp, o 664483419. E agora sí, vou cambiar de cámara en 3, 2, 1, ¡ja! Chamamos aos cociñeiros do Voltas co Prato. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Xulio Mato, leva toda a semana por aquí, pero Lu, xa había días que non viñas por aquí, Estive de vacacións. É verdad. E que tal? Moi ben. Desfrutácheles? Sí. Sí. Sí, agora está no que ven. Hasta ahora que... Pois xa está aí. Pois espero que veñades coas pilas cargadas, coa enerxía cargada, porque hoxe vamos cociñar con un elemento que nunca cociñamos neste programa. Xamais, nos case 900 que levamos, atención ao que nos trae Pili de Vigo. Ola, eu son Pili, veño de Vigo, eu sou freidora de aire, o que máis utilizo é para asar manzás. Quitolle un pouco do medio das pepitas e logo botulle un pouco de canela, azúcar moreno e tal, para que tenga un pouco máis de sabor. Sobre 10 minutos, máis ou menos. Eu lle pedir aos cociñeiros, por exemplo, facer unha carne, un guiso, o que se lle apetezca. Non sabes que facer? Hoxe podes cociñar con a frixideira de aire, que é como se di en galego normativo. Aí está, esta maravillosa máquina fai que todo sexa máis san, máis saboroso e, ademais, hoxe, gratis, na Televisión de Galicia, Xulio Mato e Lucía Vázquez cociñarán unhas receitas maravillosas. Xulio Mato? Pois sí, por primeira vez en 900 programas e por primeira vez en toda a miña vida. Sí. Porque nunca usei unha destas. Bueno, usaches unha vez que fomos ao Land Rover, acordaste? Pero sin enchufarse. Sin enchufar, pero sí, pero usáchela. A euro 2000. Sí, sí. Entón, que podes facer con esta máquina? Porque eu teño, está moi guai para usar, por exemplo, para facer patacas fritas. Para facer as patacas fritas están moi ricas, faino moi ben, podes facer salmón, podes facer absolutamente de todo. Que vas facer ti? Un bocadillo de calamares. Ostras! No, vou facer os calamares. Vou facer uns calamares, a ver como quedan, a ver se é certo que quedan tan crocantes como din. Ves, eu, por exemplo, pan, cando está así un pouco receso, xa o meto aquí. E queda moi ben, e queda como torradiño. Xa non uso a tostadora, xa non uso nada. Pois vende por... No, que é moi bonito, queda moi ben a casa. Ah, claro. Sí, sí, arrumba bastante. Todo fachada. Todo fachada. Todo fachada. Isto que vai facer Xulio Mato, vai facer un maravilloso bocadillo de calamares e... Lucía Vázquez. Pois eu vou facer polo rebozado. Oh! Polo Rebozado con cornflakes, ademais. Ostras! Sí. Moi E ben, despois vou facer unha salsiña. Gusta. A ver como sale, porque eu tampouco nunca usei isto, Nunca cociña, pero nin na túa casa nin nada. Xa non digo no teu restaurante. Hai unha na casa, pero eu non a uso nunca. Nada. No. Para Pois- cocer un pan algunha vez, sí, é verdade. Señoras, señores, cociñamos coas frigideiras de aire, frigideiras. Frixideira. Air fryer. Air free, como din por aí. Marchamos con Lucía. Veña, vamos alá. Frigidoras. Como se eche. Bueno, vamos a empezar co que sabemos facer. Vale, que é picar as Picar o feitugas. polo. Moi ben. Entón, picamos o poliño. Ah, é verdad, claro. Que pasou? Igual hai xente na casa que lle extraña, vamos mostrar isto, que lle extraña que non vayan usar as cociñas. É así. Como vedes, temos aquí, a ver se podemos ver, temos aquí con dúas cintas destas de protección civil. Que me parece As fatal, cociñas Fatal. non podedes usar as cociñas. Cada vez que vos acheguedes a unha cociña vais a sonar unha alarma nuclear. Non é Esa, mira. Non é escapatoria. Esa. O sea, que non vos podedes achegar aquí, vale? O sea, que se non sale, non sale. No, se non sale, non sale. Non podemos aí en 5 Nada. minutos facer unha Nada. solución. No, porque máis derreterías isto é un pouco, sabes? Non queda ben. Non empeces, Pero sale, lle digo. Home, salir sale. A ver se non vamos cociñar nunca máis. A ver se vas a sacar a vitro, levantando para arriba. Veña, a xente da casa que nos chama o 664-4834-197, teléfono de Voltas co Prato para o que queirades. E se queredes falar con nós,
chamades a ese teléfono. Ademais, sabedes que temos ese concurso do que falaremos semana que ven. Guardade todas as receitas, enviade as receitas de Samaín. E ademais, hoxe repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra, no voltas co prato da televisión da frixideira de aire. Arfrín. Mira, Veña. temos o polo picado. Entón, vámolo aderezar un pouquiño. Ajá. Ben de pimenta doce, un chin de pimenta picante. Botáchelle caso mesmo non quedou. Non é verdad. Mal. Distí. Un pouco de pimenta. Ajá. Que mirabas? A ti. Eh? Un pouquiño de sal. E remesemos. Hola. Eso vai estar bo xa, seguro. Segurísimo. De verde É vía. imposible que non este bo eso. Bueno, mellor tiña razón. Vou botar un pouco máis de pimenta doce, mira. Ah, ves, porque sabías que lle botaras pouco, se che dixen eu. Pode ser. Oiche, tes medo a que non che saia ou algo? Claro. Sí. Sí. É que eu creo que... Ti non terías. Eu fixen algunha que... outra peituga de polo así picada E que? e ainda lle leva un cachiño, eh? Canto tempo temos? Pouco. Por esperar 25 minutos, eu... Sacase ben ese... Non se pode sacar. esa pegatina. Non se pode sacar. Bueno, ímolo tentar. Vale. Imos darlle brío. Veña. Trouxete papel de... Batemos os freidora de aire. ovos. Usan, pero non o vou usar. Non vas usar o papel? No, para isto non. Bueno, porque a xente da casa ten que saber que as frixideiras de aire levan un papel, como se fora papel de forno, non? Hai papel de diferente tamaño para usar e está moi ben. É así. Igual hai aquí debaixo. Ah, sí, mira. Sí, teño aí. Esto, como a papel de forno, entón ti mételo aí, pac, e aquí metes as feituras, pero ti non vas usar, Non, penso que non. porque che gusta emporcar as cousas. Non, claro, é que despois ten que vir a xente limpando. É verdad. Ti, Non non? podes usar. Veña, limpo eu, comprométome. Vale. Queres que eu use? Veña, uso. No, no. Vai, sí. Uso. Si non gravamos te limpando, Uso. encantado. Uso. Vale. Uso. Moi ben. Se non sale, é culpa túa. Ah, porque vai máis lento. Pode ser, non sei. Penso que vai quedar menos crocante. Pode ser, pero sabes que fai un pouco a peituga no papel ese. Dime. Vai soltando a auguiña e despois sí que se pode incluso cocer un pouquiño, sabes? Velo, é mellor sin eso. Bueno, como queires. Eu Mira. estou che dicindo a miña experiencia como, É neste caso, sí que ao final, especialista. hoxe é un da programa para flipar, porque sabes máis ti hoxe Claro. que a nós. Por eso hoxe é un día maravilloso. Hoxe é o mellor día do ano. Bueno, tampouco te pases. Bueno, con respecto a vos, sí. Mira, rebozamos. Un pouquiños máis. Uf. Eu... Bueno, non quero dicir nada. A ver, non ten mala pinta, non? No, mala pinta non ten. Eu que non sei se che dará tempo. Sí que me dá. Igual Xa non, oímos meter xa, correndo. Igual, Xulio está dicindo tamén igual, non? Igual non me dá a min. Ah. Estou esperando por ti. Ah, queres que vai contigo? Ah, vale, pois teño que esperar. Dime a directora que teño que esperar. Pois vou Xa vou, contigo, Xulio, porque mira, xa así vou. esperamos os dous. Claro. Dixo a directora, no. ver. Vale, Mira, vamos a sacar a... isto é como un forniño pequeno de aire. Frixideira de realmente. aire. Poñémolo aquí. Vai na estrenar, aí vai. Que fixen? Joder, que vai acabar manchar toda, mira. Pero eso lávase no Esto lavaveixelas, sacase, lávase no lavaveixelas. É que isto son todo facilidades. Está feito para xente Lavalouzas. de hoxe. Lavalouzas. Lavalouzas. Lava cristal tamén, non? E agora, dixéronme que para que quedara ben había que facer así. Sí, pero por dentro. Ai, hoxe, como estamos, cañota. Vale, atención. E agora? Botoulle un pouco de aceite, hai aceite en spray. Isto metes dentro. así, darlle ao play, xa Isto está. ten aquí. Aquí está a temperatura, mira o que teño Sí, aquí. bueno, a cada unha é distinta, pero neste caso a nosa... Temperatura a tope. O certo é que aquí xa ten unhas pequenas instruccións, teñen as case todas. E xa pon a temperatura que neste caso para o polo que está aquí marcadiño é a tope, e aquí xa lle marcas o tempo. Tempo, tal, vale. Esperemos que tarde menos do que pon aí. Unha cousa que está moi ben, Senón non vais a ir. unha cousa que está moi ben das frixideiras destas de aire é que ti podes sacar, mirar, volver a, Remexer. sí, remexer, non teñen problema ningún. Non é como a lavadora, No, que non a podes parar. correcto. Vale? É verdad. Isto, bueno, podela parar, pero despois bloqueas a porta. E temos problemas. Vamos deixar a Lucía, vamos con Xulio Mar. Bueno, veña, que se non me dá tempo, mira.
Iscallelura, meu rei. Mira, teño fariña e luras. Vale. Está. Pan bocata cheganos ben. Pan bocata, vale, sí, é como o noso forniño este, tampouco ten moito tinglao. Ti necesitas papel de forno. Eu necesitaría, sí. Queres? Pero non sei se o vou usar. Teño aquí, pero non sei se o vou usar, porque... Outro máis. O que dixo Lucía de que, pa min, que tamén queda máis crocante sin el. Fai que entendo. Que dis? Que despois vades limpar vos. Ti é o experto, non? Vos vades limpar vos. Veña, voulle poñer o papel. Vale. Vale. Eu creo que, a ver, Con tal de non limpar... nós temos que dar un pouco de exemplo. Bueno, mira, un poquinho de xenxibre en pó, un poquinho de cebola en pó e pementa, vale? Para mesturar E fariña. E fariña. Para mesturar ca fariña. Sí. Vale. E o que hai que facer é secar ben as luras. Vale. Vale. Entendo que é para que non se humedezan dentro. Entendo, que eu estou aprendendo, hoxe aprendemos todos xuntos, isto é... Vale, vamos chamar a convidada para que aprenda ela con nós tamén. No, pero igual, a ver se nos dá algunha indicación. Bueno, a boa. ver, vamos chamar, recibimos con fortísimo aplauso a Pili de Vigo, un aplauso para ela. Hola, Pili, arrímate aquí, como estás? Ben. A ver, ti usas a frixideira, que é como se di en galego, usa. É que un galego non... Non, por dizer, eu descubrí hoxe, Ai, fei. Air fryer. Eu só sei dicir a freidora. Pero usa a freidora, sí? Sí. Sí. Pouco. Porque dicías aí que... Empecé hai pouco, teño hai 2 ou 3 anos. Xa. Empecé Xa. con manzanas asadas. Ostras, eu vexo un Porque a miña cordeiro. veciña saliu con elas da casa con un olor por ali abaixo. De facelo tamén ca máquina. Ca freidora de aire, sí. Pois nós hoxe aquí vamos facer receitas diferentes, novas. Xulio vai cociñar por primeira vez un bocata de calamares. Ben, mira, Oh, que rico. vou intentar facer uns calamares, a ver o que sai Na aquí. air-fry. Na air free, como di a de un amigo meu. Na air free. Entón, mira, vamos coller... Non sabemos inglés, Claro, eu tampouco. Non lo sabía. Pero máis vai decir air fryer no, que... estou seguro de que nós decimos air fryer. Ora, os inglés non din frixideira Non saben. nin de broma. Nin de Ah, que broma. sí. Xa cho digo, Ves? xa cho digo. Claro que sí. Bueno, vamos a ver. Un poquinho por baixo, vamos a acudir Ah, nos estas luras, estiramos por aí. Claro, ese conos, Eu nunca o fixen así. se conos e botoulle fariña, xenxibre, que máis levaba? un poquinho de cebola en Un pó pouco e un poquinho de de cebola en pementa pó, para digo, aromatizar un poquinho a cariño, fariña. Non, pero eso, escoitas a Xulio, xa está a Xulia como un libro. Eu vexo moito, Non, casi, Xulio, sempre. hai moita xente que busca receitas no YouTube, tal, non sei que. Xulio é o YouTube da galega. Hombre! É o YouTube galego de receitas. Sí, Xa. sí, é verdade. É verdad? Igual que ti és o divulgador. Exacto, sí. Bueno, mira, eu vou utilizar o sentido común, vale? Non a experiencia en este sentido, en este caso. Vamos a abrir un poquinho así os Sepáralas, non? aros de lura para que non- para que lle dé, porque isto é un forno de aire, non? Entón Sí. vamos a que vai repartindo un poquinho por todo. Sí, o que me extraña é que este cachivache non ten cortes polos laterais, porque hai moitas que lle entra aire polos laterais, sabes? É que Tamén. esta debe ter o ventilador por riba, eh? Ai, Non, por baixo tamén terá algo, non? Ah, non, No, por riba, baixo, riba. se ten por baixo xa liei eu que tapei Non, ten por riba, por riba. ten, riba, ten, non? ten. Sí, sí. Porque a Claro, miña ten abaixo. Claro, Por Isto iso lle é poño todo eso sentido para que común. non- Bueno, por veña. para non- Un poquinho máis de aceite e para dentro. A ver, vamos ver aí. E vamos a dar 10 minutos. Espera, ponte un pouquiño así. Non, estás ben así. 10 minutos a tope. 10 minutos a tope. Aí está. 10 minutos a tope, que son 200 grados. Vale. Vale. Os 5 minutos sacaremos, meteremos un máximo, meneo ¿no? e outra vez para O dentro. máximo. Que non sabía que o máximo eran 200, tamén é unha temperatura negativa. Estás contento co... Estou feliz. Voulle pedir un ao reis. Porque... Porque, Non, porque... claro, Bueno, pate, eu si te ven por aquí, Pili. Estrenamos así. O Pili. aceite sempre salpica e eso non. Claro, eu ainda non vimos a receita de Lucía, pero Lucía vaiche facer un polo rebozado. Tamén ten que estar. Tamén. bueno. Entón, ti visto así, o que che contei eu, o pouco que viches, porque está todo nas air fryer, Vai ben. que levarías ti pa Vigo? Que levarías ti pa Vigo para que gañe o Celta? Ai, eso que están... E como están? Está a 0-0, entendo, non? E medio o ainda non empezou. Non empezou. Empeza ahora. Ah, non, Se non empeza empezamos ahora. está 0-0. Espera, sí. Eso seguro. Entón, sí, empeza a 7, só sei empeza a 7. Madre. Entón, que? Bueno. Móvil. Cal levarías? Eu que gano Celta. Pero tens que escoller unha receita. Ah, a de calamares. A de calamares. Moi bien, moi bien. Eu entro de calamares. De momento, va. Claro. A ver, ela, que dixo? Muller de mar, claro, de Vigo. No, eu son de Ribeira Sacra, pero vivo en Vigo de sempre. Pois polo ou calamares, calamares. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, sentarte ali e despois Vale, chamamos, vale? gracias. Un aplauso para Pili, que ven de Vigo, pero da Ribeira Sacra. Bueno, hoxe lanzámonos en rede, e cociñamos con frixideira de aire, sí. Ese aparello chegou ás nosas vidas como a quen chega cunha torta ás festas.
Ao principio, moitos pensaban que sería unha desas modas pasaxeiras, pero parece que non. A frixideira de aire veu para quedar. E agora mesmo é, bueno, podemos decir que é máis popular que o polvo na feira. En Galicia, a idea de fritirse en aceite parecía case unha herexía. E agora, nas cociñas galegas convive co pote e coa cociña de leña. Hai quen xa fixo empanadas na air fryer, quen fai churros os domingos e quen frite patacas como a min. E dilles ti non a unhas patacas crocantes sen ter que limpar a cociña inteira despois, que é un coñazo. O mellor é probala como a nós hoxe e adaptala ao que queremos. Iso sí, o caldo mellor na pota sempre, por favor. Animádevos e contádenolo sempre en @voltascoprato. Sacade fotos as receitas de Samaín, vale, que as queremos. Valen no noso Instagram, @voltascoprato, 166448383419. Imos con Lucía. A ver, que vas facer? Nervioso. Non estás que estar ti? Eu non. Porque se non sale ninguna das receitas, o mellor chaman os fabricantes e piden unha indemnización. A mí sí, yo. Home, A mí sí, yo. pois a mí non pode ser. Por iso tapamos a marca. Para que non chame ninguén. Son todos. Mira, A ver, vou facer unha salsiña para ese polo. eso non se mete aí, non? Non, non se mete aí, eso vai despois. Vale. Entón vou relar un allo. Un dentiño de allo. Como real esta muller, Oh. Eu con isto, mañán espanto os vampiros. Ah, mañana é bo día para espantalos, Sí. Sí, sí. Entón, agora, sobre ese allo un pouco de mel. Ima. Estades vendo aí as cantidades, Para a salsa que está facendo Lucía, e sí, leva allo e mel. Leva allo e mel. Iso ten que ser boísimo. Mira, o allo sube as defensas, o mel é bo para Sí. a garganta. Correcto. Un pouquiño de soia. Tamén, iso ten que ser boísimo para outra cousa, tamén, seguro. A soia é boísima. Mira que vida máis longa teñen os asiáticos. Exacto. Tanta soia. Non como en Galicia, que temos esperanza de vida polo chan, claro. Tamén, sobre todo que é Lugo. É que Que somos barbaridade. dos que máis aguantamos. É que hai que son dúas Somos dúas localidades, unha en Xapón e outra aquí. Somos inmortais, casi. Ai, casi. Sí, sí. Bueno, eu creo que é por se non os sale cremes. danos tempo a repetir a receita. Exacto, exacto. E agora, sésamo, Ah, que guai. que non sei se é moi bo, pero está moi rico. Moi ben. E esta vai ser a nosa salsiña. Dai, volta. Cando saia de aí o polo se vexa ben, perfectamente fritido e dourado, que vou comprobar agora se esballindo, ímolo untar neste ungüento. Vale, imos coa pregunta de concurso para a xente que nos está vendo na casa. Quero saber, quero que nos digades que receita está facendo hoxe Lucía na Air Fryer. Polo rebozado. En Conflex, para premio. Espera, polo rebozado. Polo rebozado. Vale, non. Polo rebozado. 664483449, chamade 50 euriños en xogo. Que fai hoxe Lucía na Air Fryer? Polo rebozado. Moi ben. Deixote aquí que vexo que estás tamén coa cebola, non? Sí. Vale a incluir aí. Non, aquí non. Ah, vale, para outra cousa. Outra cousa. Pois vamos con Xulio. Non o quere dicir. Está nervioso, Estou nervioso porque Está nervioso, non acabo de ver ese tema aí. Claro. Bueno. Vamos a llegar. Eso nada. No. Eso nada. De momento no. Olvídate. Olvídate. Pero leva moi pouquiño, leva moi Olvídate. pouquiño. Bueno, eu necesitaba unha tixoliña que seguro que me vas a deixar porque tiña aquí, Eso é para quentar o pan. No. Sí, xa verás. A ver se funciona. A ver. Vale, pues non. Vai o pan Nós que frío. dixemos? Vai o pan frío. No, É quentar o pan. Pero pódelo meter aí. Pero se están as luras non collo pan. Pero pode sacar as luras e metelo Sí, pan. como as luras crudas. E se mete o pan e as luras? Bueno, vamos a facer unha salsiña. O pan e as luras? Que non me colle todo. Sí, é enorme iso. Bo. Pero se podes ocupar toda a parte de arriba, Claro. E non lle dá aire, entón. Que Calle non, mesmo. veña, vamos a facer unha salsiña, mira. Ovo, un poquinho de pimenta. Vale. Vamos a facer unha mayonesa picante, vale? Esperemos que lle guste picante. Espera, vou intentalo tamén, que me fai ilusión. A ver. Vou intentalo. Sí, sí me gusta. Pues ten sensores, Ten sensor, está ben. Bueno, un poquinho de mel tamén, que cando botou Lucía pensei que iba a ser Botache super picante, pero que era? Tabasco, un poquinho de Tabasco. tabasco. Un poquinho de ketchup tamén. A ver, que pasa, gañotas? Que pasa? Joder, que... Nada, pero que son mesturas que... Así de É unha primeiras. salsiña moi rica.
Eso, que é Aceite vamos facer unha mayonesa. Ah, unha mayonesa con tabasco. Con tabasco. E ketchup. Con tabasco e ketchup. E un poquinho de zume de limón. Sustituimos o vinagre, vale? Entón, agora, simplemente que nos salga. Simplemente, di. Ostras! Saleu, chou. Sí, falta un poquinho de aceite. Aí ya temos. Queres la probar de sal? Sí, claro. Espera. Con esto podo? Sí. Home, tes un medo a un accidente laboral? Sí, Colón sí que estás do mundo laboral. No, medo non teño, que despois teño baixo. Veña, aí está. Está? Para ser tú está boa. Está boa, verdad? Ahora, Bueno, sí que pica, ten que picar. Ten un picorei. Ten que picar. Que é? Ese quen é? Está É o aquí, teu? Pero os airfryer tamén son. Home, claro, dame. Para o fregadeiro. Vamos con Lucía, a ver. Acá, vamos comprobar. Ostras! Para, isto hai que velo, Para, isto hai que enseñarlo a Galicia, Vamos a facer Mira. unha comprobación, porque como nunca fixen... Claro, é que hainos que cortar, espera, teñense que ver, hainos que cortar para ver se están feitos por dentro. Exacto, vamos cortar o máis que bo gordecho, aspecto vale? ten. Mira. Vamos cortar o máis gordecho. A ver, espera, cuidado, non te queimes, Sí, me sí, queimo. fixo, No, Sí, os calamares nos vexo. Non queima o horrible, suficiente, para Atención. queimar. Ah! Moi ben. Moi ben. Moi ben. Está moi ben, contenta xa. Moi ben. Está contenta xa. Moi ben. Pois xa está, Lucía 1, Xulio 0. Estás de broma. Estás de broma. O sea, estás de broma. Colle papel do forno ahora. Despois de usala. Pero mira, Despois de enchela de merda. vou chusar ahora. Para que vexa a xente como se usa, que estás empecinado en que se use, vámonos a usar. Empecinado. A ver se nos dá tempo isto, sabes? É terrible. Entón xa esta máquina é milagreira. Milagreira Tiro non por sei. dentro a primeira. Vale, isto canto tempo vai estar? O que dé, O que dé? Aí está, top. aí está a tope. Mira, Lucía ahora está toda contenta, pero Xulio está moi nervioso. Aliviada, polo menos. Xulio está moi nervioso. Espera. Faltamos un par de minutos. É que a túa cara era tú un poema, É que a miña cara estou mirando que eu non vexo. Que? Furula ou non furula? Furula. Sí. Esta tecnología é o futuro, ¿Dónde estarán esas tixolas cheas de aceite para fritir as lulas? Verdad? E agora mira, Aquí estamos. Pomo un quinto. Sí, é o mismo. Vas fazer algo máis? Vou ir montando o bocata mentre non rematan as lulas. Vale, moi ben. Vas ir montando bocatas en máis, non? Sí. Non necesitas axuda? No, bueno, se teño que esperar por a axuda de algún. Moi ben. Pois vamos con Lucía porque temos que repartir cartiños, veña. Vamos alá, Lucía, va. Quedouche moi ben, está rebozando moito. Estou rebozando ahora na salsiña. Imos ir a olla. Ah. Leonor, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, Ben, todo ben. Ti utilizas a air fryer? non, Non? Ves? non. Pois é un bon momento para empezar. Eles tamén son novatos nisto. Ahora que xa comprobamos que funciona, Sí, no veis completamente. Os calamares ainda non sabemos, para as lulas non Bueno, sabemos, os calamares ainda non o sabemos. va a salir. A ver que pasa. Va a salir. Veña, Leonor, por 50 euriños quero que me digas que receita fai Lucía Vázquez na frixideira de aire. Polo rebozado. Moi ben, un aplauso para Leonor que leva os 50 euros, vai para a olla. Pois nada, mandamosche un bico enorme, xa sabes que este é a tua casa, podes vir cando queiras, vale? Moi ben, moitas gracias, boa tarde. Veña, boa tarde, un bico, chao. Mua. Lucía, a túa salsa eu tamén lle teño moita curiosidade, Sí. Sí? Pero é como unha... Más ben é como unha salsa rebozada, non? Sí. É así pringosa. Sí. É para comer así, vendo unha película, un día, un vernes de gochada. Para o fútbol. Sí. Ahora. En vez de chamar para que che traian, mira que rápido se fai isto na casa. De feito, ás 9 botan na Televisión de Galicia o Dépor, que é o Sama no Dépor. Sí, E botan eu- na Televisión de Galicia, así que mira. Eu xa sabes que vou me arriscar, pero eu son máis do Celta. Xa, bueno, pero botan na TVG, non ves? Ah, sí, Claro. eu miro todo, deporte, xa sabes. Claro. De que sexes do Dépor, ou sea, do Celta, ves o Ademais, Dépor na TVG. estar mirando deporte é unha excusa perfecta para non sair ao gimnasio. É verdad. Eu vou ir agora, Xa vou ir agora e chegarei tarde ao partido. Xa o tes controlado, non? Teño controlado. As cebolas
Vamos velas. Vamos velas. Ainda lles queda. Ainda lles queda. Non fai falta velas, non tedes que velas que lles queda. Ainda lles queda. Bueno, bastante que se fixo o polo. Vamos con Xulio Mato, vamos a deixar aí. É o que necesitas, Aire. Aire. Bueno, ahora está, Bueno. Quer que te poñamos o son? Bueno. Poñede o son aí da cabra ou do que sexa. Aí Ahí está. está. Bueno. No, Esto garbage. están, sí. Sí. Mira que diferente. Mirade que limpo está isto. Mirade que limpo está isto. A diferenza é enorme. Mira. Así dá gusto. Mira que limpo está isto. Bueno, pues vamos alá. Porque Xulio puxo yo que lle Están tiña que poñer. quentiños, Claro. Veña, pues van as luriñas. É un misto de luras, Un misto de luras. Voy a pedir a Pili que se levante e que veña a mirar como vai isto. Pili, por favor, ven por aquí. Hai 5 minutos non dá un peso, Hai 5 minutos non dá un peso, Estas máis recetas, Sí, este moi. Mira, Oi, que ahora bocadillo por Verdad. Dios. por aquí. É un gran bocata, Ahora Non nos dan, Voiche facer aí un corte. Xulio, tens que preguntar si de momento probas a air fryer ou non. Mereceu a pena. Eu teño que probar máis veces, non podo pronunciar. Non te chegou. Claro, non me chegou a nada. Pero polos tres que produce. Non polo estrés, pola incompetencia miña, porque non sei usala. Entón, isto é como todo, hai que xogar un poquinho con ela para... Hai que saber, sí. Bueno, aí o tes. É máis cousa túa que da máquina, non? A máquina non ten problema ningún, cando tanta xente está contenta con ela, Correcto. non vou ser eu que veña aquí a dicir... Pili, que che parece a máquina? O sea, que che parece o bocata? Estás contenta co bocata? Sí, parece, me encanta. Bueno, a ver se che gusta ahora. Dámoslle un aplauso. Sí. Pois veña. Ya vi o polo ten Pues unha pinta vamos ver o polo, tamén. vamos ver o polo. Tamén ten unha pinta. A ver. Ostras, o polo... Bueno, O polo... pero que lle gusta, O polo, O polo, o polo. A salsiña de despois. Sí. Un Ai, é que non poquiño me de mel, un allo reladiño, un poquiño de salsa de soya e o sésamo. Moi ben, E agora, ímolo acompañar con algo fresquiño, porque eso xa é bastante... Ya, sí. E ti que dis da máquina, Lucía? Pois eu estou sorprendida para ben. Verdad que sí? É rapidísimo. Se non o vexo, se mo contan, non o creo. De feito, hasta ahora Bueno, non hai o que usaba. acostumbrarse Vou tamén, empezar a sí. usala, Dámoslle tamén un aplauso entón a Lucía. Ti que dis? Sí. Un aplauso a Lucía. Mira, esta Ten unha lechuguilla pinta fenómeno. adereceina solo cun pouquiño de limón e un pouquiño, unha gotiña de aceite dese de spray, sen máis. Ya está. Así, para darlle un pouquiño de fresco. Pois eu creo que chegou o momento de probar. Que má pinta ten eso, Lu? Sí, Que che verdad. parece? Vamos. Vamos a probar. Vamos para aí. Pasa por aí, colócate aí. Por aquí. Aí á dereita. Á dereita. Aí na esquina. E imos facer a pregunta de Xulio para a xente vou por que aquí, está perdón. na casa. Vamos coa pregunta de Xulio. Que cociña Xulio hoxe na frixideira de aire, na air fryer? Luras. Luras, que cociña Xulio hoxe? Luras. 664-483419. Chamade, ponte por aquí, Pili, ponte aquí deste lado. Chamade cando que irades, repartimos cartiños. Que cociña Xulio? Bueno, que intentou cociñar Xulio? No, cociñáronse, Vale. Eso. Luras. Vale. Sí que é certo que le voy un poquinho máis dos 10 minutos que contaba. Lucía, cando queires, Vou. Cando queires, ti podes vir por Estaba aquí. sacando a cebola, que non quedou crocante. Ti podes ir del todo, probando pero- cando queres, xa o de Xulio, aquí che ven o de Lucía. E nós, mentras tanto, repartimos cartiños. Imos a Ames. Chus, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, moi ben. Ti utilizas estes aparatos ou non? Como? Si utilizas estes aparatos. Home, algo sí. Ah, sí? Que é o que faz así habitualmente? Pois fago algo de carne, algo de pescado, fago algo de todo. Ostras, Sabe máis que xa é experta. Pois veña, No, experta non. Bueno, xa utilizas bastante. Por 50 euros. Quero que me digas que cociña hoxe Xulio na air fryer. Lulas. Moi ben, sí, está ben. veña, sí, está ben. Moi ben. Gracias. Vamos che mandar un bico moi grande, xa sabes que podes vir, vale? Cando queiras. Vale, moitas Veña, gracias. un bico. Grazas. Hasta loguiño. Chao. E aí está Pili de Vigo probando xa o de Lucía, por xa probou o bocata de Xulio. Está bonísimo. Xo non, xa xo vin na cara. Por veña. Así vai a atragantar. Imos Está a super bonito, Quedou bonito. Despois de probar as dúas receitas coa air fryer, Pili, usuaria da air fryer, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe?
Don Xulio Mato con seu bocata. Aí está. Él non confiaba, pero sí. Chegou a victoria de Xulio Mato co Air Fryer. Señoras e señores, non marchamos. Queden coa actualidade co Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas, como sempre, no Voltas co Prato da televisión da Air Fryer. Chao.